Dende hai xa 7 anos, o Grupo Gealsa ven apostando pola responsabilidade social e integración na elaboración dos seus agasallos de Nadal. Son os usuarios e amigos a través da súa fábrica social os encargados de elaborar e montar as caixas que entregan aos empregados da conserveira como aguinaldo. As caixas que entregamos aos nosos compañeiros levan unha mensaxe de solidariedade, unha mensaxe de integración e unha mensaxe de colaboración con persoas con capacidade diferente. Non é só o valor da caixa en sí, que de produtos das nosas conservas, como podía ser de outra forma, senón saber que esas caixas foron elaboradas polos nosos compañeiros e amigos de amigos da fábrica social. Polo tanto, eu creo que esa caixa ten un valor máis sentimental e máis de solidariedade e máis de colaboración. É unha caixa moi Wisí, máis que o valor en sí, que tamén, evidentemente, esperamos que lles gusten a todos os nosos compañeiros, que é unha selección de conservas das nosas marcas. Este proxecto sempre foi apoiado por parte da Corporación Gealsa e para nós é unha honra e un placer poder colaborar con eles porque entendemos que podemos aportar un valor social a un agasallo de Nadal, como ben decía Marga, que o convirte en algo máis, non que o convirte en unha acción de RSC en si mesma, que a través do programa Wisí canalizan todo este tipo de actividades. Nestes últimos días, os usuarios e amigos traballaron arreo para ter listas as 4.500 caixas que montaron en tan só 10 días. Fixemos 4.500 caixas ao longo de 10 días. Queremos simplemente dar as gracias, porque para nós é un traballo moi importante, sobre todo para os nosos chicos a nivel laboral, simplemente eso, dar as gracias pola colaboración e que sigamos moitos anos máis. En sinal de agradecemento, a responsable de Relacións Institucionais de Gealsa fíxolles entregadas caixas que conteñen unha selección de conservas a cada unha das persoas que colaboraron na súa elaboración e montaxe.